poñer encima da mesa cal é a situación actual do sector lácteo. No momento que estamos a piques, antes de finalizar o mes, hai que asinar os novos contratos lácteos. Na anterior renovación, máis do 80% foron contratos a corta duración, de 4 meses, e agora toca, polo tanto, firmar os novos contratos antes dese 1 de agosto. Temos encima da mesa xa as ofertas desde fai un mes, que son, bueno, teñen que ser por lei entregadas aos gandeiros con 2 meses de antelación antes da finalización do contrato actual. Bueno, pues o que constatan estas ofertas é que volvemos a asistir á mesma estrategia de imposición por parte das industrias. Estas ofertas son a 12 meses, porque é obligatorio que sexan a 12 meses as ofertas, aínda que despois, como pasou na anterior renovación, a industria decide non só o precio, senón tamén a duración deses contratos. As ofertas que temos, a gran maioría son, ou foron fai un mes, a manter os precios. As ofertas son de mantemento de precio para os próximos 12 meses, co cal, por eso estamos aquí, para denunciar esa situación, porque o momento para nada sostén manter os precios. É certo que o sector lácteo está nunha boa situación e, polo tanto, esa situación creemos que debe ser compartida non só aproveitada polas industrias ou pola distribución, senón tamén para o sector productor. É certo que as últimas semanas algunha industria xa deu marcha atrás neste mantemento de precios e temos xa algunha oferta con pequenos incrementos de en torno a 1 ou 2 céntimos, pero para nada o que necesita o sector. E digo para nada o que necesita porque basta solo con observar os precios que temos en países do noso entorno onde o incremento pois é moi superior e xa levamos varios meses, xa dende finais do ano pasado, con incrementos importantes de precio e, polo tanto, que xa temos un diferencial con outros países moi importante. A nivel de Galicia, pues seguimos a asistir a peche continuado de explotacións, co cal sigue nos preocupa cada vez máis esta situación, porque seguen desaparecendo ano tras ano do entorno a 400 explotacións. Claro, non é o mismo que no 2015, cando tiñamos 10.000 explotacións en Galicia, desaparecían 400, era preocupante, pero agora con 5.135 explotacións, o último dato publicado hoxe precisamente polo Ministerio, seguen desaparecendo o mesmo número de explotacións. En concreto, 369 explotacións desapareceron en Galicia o último ano, das cales 143 eran da provincia da Coruña, o cal, bueno, pues, cada vez quedan menos explotacións e non só iso, ata o de agora as explotacións que quedaban se foron dimensionando, aumentando a súa produción e modernizándose e foron compensando a caída de produción das explotacións que pechaban. Agora xa non sucede iso. Por primeira vez asistimos a unha primavera donde hai caída de produción, non só en España, que viña sendo algo habitual de forma puntual, senón que tamén en Galicia. Galicia, hasta agora, viña compensando esa caída de produción que se producía en outras comunidades con incrementos de produción. Ahora, no último dato publicado, xa non se produce e hai unha caída de produción de 1,77% a nivel de España e do 0,45% a nivel de Galicia, co cal, bueno, pois isto xa demostra que estamos nunha situación xa crítica donde non nos podemos permitir que sigan pechando explotacións ou polo menos a este ritmo. Seguimos con un diferencial co resto de comunidades que xa viñamos denunciando de en torno a 4 céntimos. É certo que na última renovación dos contratos, o último dato, ese diferencial con outras comunidades se recortou. Se recordades, antes da anterior renovación fixemos dende Unións Agrarias unha campaña específica de precio xusto xa denunciando esta situación, deses 4 céntimos de diferencial que tiñamos con outras comunidades, donde en Galicia se produce o 43% do leite, donde temos máis do 50% dos produtores, pois non tiña sentido, con un leite de maior calidade por encima, a nivel de grasa fundamentalmente, donde esa calidade fai que as industrias obteñan un contravalor máis importante polo leite, pois non ten sentido que houbera ese diferencial. Como digo, na anterior renovación de contratos
este diferencial, conseguimos recortalo, pero estamos observando que nas novas ofertas que estamos recibindo, pois se quere volver á situación anterior, porque noutras comunidades está habendo ofertas de incrementos maiores que en Galicia, o cal non o vamos a permitir que se dean pasos atrás. Xa o puxemos en coñecemento da Xunta de Galicia, da Consellería do Medio Rural. Esperemos que se tomen cartas neste asunto, porque estamos falando de que unha explotación da provincia de Coruña pois cobraría ou cobra 29.000 euros menos ao ano de media que unha explotación se cobrara a media que se cobra no resto de España, ou 45.000 euros se cobráramos o precio medio que se cobra ahora mismo na Unión Europea, o cal estamos falando de cantidades moi importantes que poden supoñer que unha explotación decida manterse ou non. Non estamos falando a día de hoxe da viabilidade da explotación, porque estamos en precios relativamente bons, pero si estamos falando de que seguen pechando explotacións e, polo tanto, ten que haber un cambio, ten que haber cambios importantes en precio, en máis cousas, evidentemente, para que a xente nova decida manterse nas explotacións e non siga o peche constante das mesmas. É certo que se conseguiu na anterior renovación esa modificación ou esa reducción en parte do precio do diferencial ca media española, pero tamén é certo que asistimos durante a anterior renovación de contratos a un tema fundamental que é o aumento do diferencial entre grandes e pequenos. A estrategia das industrias na anterior renovación dos contratos, que seguen nesta nova oferta que temos encima da mesa, é incrementar o precio ás explotacións máis grandes, mentras que as pequenas apenas se lle incrementa o precio ou incluso non se lle incrementa nada. O cal, o que están facendo é unha reordenación encuberta do sector lácteo galego. Así tamén o trasladamos á Consellería, porque non podemos permitir que sexan as industrias cos seus intereses comerciais as que decidan que explotación é viable e que explotación non é viable polos seus intereses, pola cercanía ás súas instalacións ou por outros motivos. Se deixamos que sexan as industrias as que decidan que explotacións son viables ou non, pois o sector lácteo en poucos anos non se vai parecer nada ao sector lácteo que todos desexamos que sea, o que mantivo como sector lácteo punteiro non só a nivel de España, senón a nivel da Unión Europea. Como decía, os datos que tamén se publicaron hoxe, os últimos datos do mes de maio, seguimos sendo a comunidade autónoma con maior porcentaxe de materia grasa, materia de proteína, moi importante, sobre todo de materia grasa, porque ese contravalor que se saca a leite se envasa con a grasa terminada, o maior, o 50% do leite que se envasa para leite semidesnatada, co cal esa grasa que se extrae se vende no mercado e agora estamos en precios de máximos históricos. Xa levamos moitos meses con precios de máximos históricos, co cal o contravalor desa grasa pois é moi importante. Daí que se explica ainda menos que sexamos os galegos que producimos ese leite con maior materia grasa os que menos cobremos por leite. Evidentemente é un interés comercial puro e duro. Se facemos a comparación con outros países, pois estamos falando de que respecto á media da Unión Europea estamos no entorno dos 5 céntimos menos. Se falamos con países onde teñen precios máis altos, como poida ser, me refiero a países do noso entorno, non falamos de países como Italia, que teñen outro contravalor diferente de produtos que sacan ali, senón de países que si teñen intercambios comerciais de leite importantes como nós, como poden ser Países Baixos ou Dinamarca, e eses diferenciales se van en torno de 8 céntimos. Co cal temos un marxen importante, o leite ten valor no mercado, cada vez hai menos leite, a produción está caendo, co cal a situación do sector lácteo debería de ser a día de hoxe moito mellor. As ofertas que temos encima da mesa para nada se adaptan a esta situación, senón que o que queren é manter a situación de precios baixos e seguir elas solo lucrándose da situación boa de mercado.
Tamén outro indicador importante é o leite spot, que é o leite que se vende en cisternas, pois tamén está chegando a precios de 2022 que chegaron a máximos históricos. Estamos a día de hoxe no precio de 59 céntimos, esa venta de leite en cisternas, co cal este é un indicador claro da tendencia que ten que seguir, e así o fai no resto da Unión Europea, co cal aquí debería seguir tamén esa tendencia clara de incremento. Tamén, xa falando de temas máis concretos, o que vimos soportando a ola de calor desta semana, tamén está claro que vai ter un efecto na produción. As vacas de leite pois, son moi sensibles a estas variacións térmicas. É certo que xa temos explotacións moi adaptadas, con ventilación, algunhas incluso con nebulización, que contrarrestan algo esta ola de calor. Sin embargo, está habendo caídas de producción entre 3 e 5 litros de media por animal, co cal é evidente que vamos ter unha afectación. Os animais de produción de leite teñen unha curva de produción, cando se producen efectos como máis prolongados, máis aló dos 2 días, como sucedeu, non chegan a ese pico de produción, co cal o que se produce é unha curva de produción máis chan, co cal non estamos falando dunha pérdida de produción puntual de 2-3 días ou 4 deses litros, senón que van ter unha afección ao longo de toda a lactación dese animal, de todo ese ano, co cal vai haber unha caída de produción sí ou sí, sumada que xa se viña dando, co cal a situación fai que vai haber menos oferta de leite para os próximos meses, co cal non ten sentido estas ofertas de mantemento de precio. As industrias o saben, evidentemente, co cal esperemos que muden de forma inmediata estes contratos. Nos pasados días tamén vimos de presentar, tanto diante do Ligal como diante da ILAC, unha proposta para modificar estes contratos cos produtores no que atinxe o punto crioscópico. O punto crioscópico é o punto que determina se a leite ten auga engadida ou non. O cal, as industrias están utilizando este valor técnico que se marca científicamente o valor que ten auga ou non. Se ten auga, sanciones. Hai moi poucas sancións a nivel de auga engadida no leite en Galicia, porque temos un sector dos máis profesionais a nivel da Unión Europea. Pero o que sí hai é que as industrias tergiversan este valor, facendo se a auga é un nivel a partir do punto de congelación de menos 512, utilizan este valor máis baixo, poñendo valores máis restrictivos de menos 519 para pagar unhas primas extra de calidade, co cal este punto crioscópico non depende, se ten auga engadida, pois evidentemente salta nas analíticas, o leite se analiza do punto crioscópico todos os días, pero despois depende da climatoloxía, como estes días de calor, pois varía ese punto crioscópico. Se as vacas van a pastoreo ou están estabuladas, teñen un punto crioscópico diferente, esa leite ten un punto crioscópico diferente, co cal as industrias isto sábeno e utilizan estes datos para reducir os pagos por calidade extra do leite galego. Isto que ven pasando xa os últimos anos, pois creemos que é o momento de modificalo, porque non ten sentido ningún, no resto de países non pasa, como é lógico, e polo tanto tamén exiximos ás industrias que modifiquen estes puntos no contrato, como digo, presentámoslo no Ligal, no Laboratorio Interprofesional Galego, e tamén na ILAC, para que se debatan esta eliminación deste punto crioscópico dos contratos de leite de todos os produtores. É certo que alguna industria a día de hoxe xa o fixo, xa non ten ese uso fraudulento do punto crioscópico, e tamén decir que se non conseguimos a través desas
fundamentalmente a través da ILAC, onde se ten que entablar este debate sobre o punto viroscópico, pois vamos a acudir á xusticia porque, desde logo, non é algo normal e técnicamente se pode demostrar que non depende do produtor chegar aos niveis que exixen algunhas industrias que, por encima, cada vez os fans máis exixentes. É simplemente unha argucia máis que utilizan para reducir o precio do leite.